está bien. Pero voletico, ¿no? Y después, ahora de montar historias, tienes que botarte un poquito de imaginación, ¿no? Es decir, redactar un pouco. Podes empezar, pois, en primeiro lugar, incluso foi a disposición das calizas, depende de todo. Esto non ten fósiles nada, se ten fósiles asociados, sabe de ser marinos terrestres, incluso nunha foca semental mariña, a continuación se incluso transposas, etc. Vale? Dependiendo da obra, dependiendo da obra, tienes que ver onde vai, cando se introduce a introducción de o antes de que. Pero, en la columna de granito, sí, pero las otras que se Tienes que ver cando se produce antes y cando despois. ¿Pero por qué se produce eso? ¿Qué es? Eso, o granito, como se pone? A partir del mar. O granito é unha rocha estructurosa. E, polo tanto, o magma que está a nivel da terra, cando ascende, non sai a través do volcán, senón que queda cerca, formando granito. Ese granito pode aparecer de múltiples maneiras, de diversas maneiras. Pode aparecer, imaginar que ese granito se consolida dunha veta, que hace unha greta que unha veta, como os filóns graníticos. Ou, por exemplo, que hace unha apertura nesta zona, que ascenda e que cubra todos os estratos. Ou ben o granito, o magma vendeu e cubriu esta capa, por iso tiene o ves. Pero esta capa tiene que poner. Perfectamente, porque hace unha veta e unha greta, ou unha pequeniña fisura e o magma aproveita para ir por aí. Vale. Ben, vos vou a dar a lenda para que vayades colocando ustedes a historia. Veña. Anotad aí. A letra